Hoxe ímoslles falar do apelido Mariño e de por que se di Fungamarín e non Timirín. E van a oír unha anécdota graciosa que vincula a Universidade de Vigo coa Universidade de Oxford. Veña, empezamos. O apelido Mariño está espallado sobre todo polo occidente de Galicia, en especial pola comarca litoral do Barbanza, nos concellos de Boiro, a Pobra do Caramiñal, Ribeira e Porto do Son. Marinus foi nome de persoa usual na antiga Roma, seguramente procedente do adxetivo marinus, marina, marinum, é dicir, relativo ao mar. De ser nome persoal pasou a ser apelido. Os Mariño foron unha das máis antigas familias nobiliarias galegas, presentes desde o século XIII. Dis que descendían de don Pedro Froilaz de Traba. Algúns dos seus membros foron bispos e outros trovadores, como a Pedro Eáns Mariño ou Martín Eáns Mariño. O escudo nobiliario desta familia formábano 3 ondas de azul en campo de prata, ao que logo engadiron unha serea coa clara misión de personalizaren as armas. Esta serea ten a súa orixe nunha lenda segundo a cal o conde Froilán Pérez desposara unha fermosa serea que atopara nunha praia, a que por vir do mar lle puxera o nome de Mariña. Castelao incorporou esta serea ao escudo que en 1937 deseñou para Galicia. Unha estrela vermella, unha fouce de ouro e a lenda de nantes mortos que escravos. Tamén se introduciu no logotipo do Consello da Cultura Galega. Ben falado. Cando se construíron os edificios das facultades novas aquí no campus, hai cousa de 4 ou 5 anos, decidiron rebautizar as vías públicas e as prazas, e entón pois o equipo reitoral daquel momento escolleu nomes o que chaman nomes de repertorio. Entón, Avenida de Leonardo da Vinci, Praza de Erasmo e cousas polo estilo. Entón nós do noso departamento queixámonos dicindo que deberían respetarse os topónimos tradicionais, moitos deles xa tiñan centos de anos de antigüidade, como demostramos achegando documentación histórica. Un destes que defendían eses nomes modernos e universais colleunos por banda e díxenos: home, menos mal que non foi para diante a vosa cousa, a vosa proposta ruralista, e así, porque eu se teño que darlle ten que virme visitar agora un catedrático inglés, e se lle dou enderezo dicíndolle que vivo na praza de Max Planck, pois aínda menos mal, pero se lle teño que explicar que me veña a visitar e que o meu enderezo é Porto de Bois, que vai pensar? Dixémoslle nós, pois que vai pensar precisamente se o catedrático inglés é de Oxford, vai pensar que casualidade que Oxford en inglés o que significa é Porto de Bois. Ben falado. A maior parte dos galegos dicimos cantei, mirei, casei, aínda que despois lle engadamos un N e digamos canteiro, mireina e caseinos. Nas falas mariñeiras das Rías Baixas, desde o Barbanza ao Morrazo, dice cantín, mirín, casín. Nestas falas igualase cantín con collín e partín. Imitándoos, fanse xogos de palabras como Fungamarín e non Timirín. Mais ao sur, xa preto do Miño e de Portugal, cantei alterna con cantén, mirén e casén. Finalmente, en toda a montaña oriental entre as provincias de Lugo e Ourense dun lado e as de Asturias, León e Zamora do outro, dice cantein, mirein e casein. Estes galegos do Oriente non son os únicos. Na outra extrema, sobre o mar, na Costa da Morte, din gomaeles. En dúas palabras, eu cantei é a forma normativa, pero son igualmente galegas e moi tradicionais as outras todas que acabamos de citar. A cría da ovella. Año. Que se fai para quitarlle o leite ás vacas? Mochilas. Xa viron por que se remeda a fala da xente de Marín coa frase Fungamarín e non Timirín?
Pois eu ainda lles vou dicir outra que oín unha vez en Baiona. Sáfate, Marín, que eu xa me safín. E dunha vez, na propia vila de Marín, a un mariñeiro que lle fracasaron a xestión e parece que non tiña a quen reclamar, escapoulle esta frase: e agora con quen falo eu? Coa roda de proa. Fágame caso. Falen sempre ao estilo da súa terra. Estas areas de sal son as que lle dan vida á fala. Quen fala así fala como un libro aberto. Fala ben falado.